Bo día a todos e a todas. Imos presentar o balance do plan de actuacións coas intervencións realizadas entre xaneiro e agosto de 2020 no mobiliario urbano e nos viais municipais. En primeiro lugar, queremos destacar o noso compromiso co centros especiais de emprego por parte do Departamento de Obras. Tamén vamos a presentar a conservación, mantemento e reparación de pavimentos nos viais no municipio, que dividimos as actuacións en dous lotes, o lote 1, que se refire ao pavimento asfáltico na contorna urbana, e o lote 2 é o pavimento non asfáltico, como as lousas das beiras rúas e outras actuacións que temos que facer ao longo do ano. En canto ao arranxo e mantemento de mobiliario, podemos decir que fixemos máis de 97 unidades entre bancos, 394 metros entre pasamáns, 31 metros entre barandillas e 13 volardos nos barrios de Pontepedriña, Vite e San Lázaro, pero quero decir que vamos a continuar ao longo dos vindeiros anos por seguir facendo un mantemento do mobiliario urbán. Tamén temos que dicir que as actuacións no lote 1 no contorno urbano corresponden ao pavimento asfáltico. Tiveron un custe na actualidade a día de hoxe de 353.000 euros e actuamos sobre unha superficie de máis de 12.480 metros cuadrados. Temos que ter en conta que dentro das actuacións que vichedes ao longo dos últimos meses, actuamos nas zonas de San Caetano, Rúa de Madrid, Lisboa, Santiago de León de Caracas, Polonia, Eslovenia, Rúa Romero Donallo, Rúa del Restoyal, Rúa os Camiños da Vida, Rúa do Ponte Romaño, Rúa do Avío, Rúa dos Camallós, e fixemos diferentes actuacións de bacheos en frío. Isto tuvo un importe de 150.090,26 euros. Quero destacar o gran traballo que se fixo e que había unhas queixas ao longo de todo o ano da entrada ao polígono da Costa Vella. Como podedes comprobar, actualmente esa vía fixemos unha actuación que se lle dou unha solución non provisional, sino casi definitiva para os vindeiros anos. É certo que vamos a traballar en que a Xunta de Galicia faga unha aportación para que os polígonos industriais do polígono do Tambre recobren a súa vida e o seu asfalto. Así, pasamos a desglosar dentro das actuacións que podemos ver, pois podemos ver todas as actuacións que fixemos ao longo deste mes de agosto. Neste mes de agosto foi un mes moi especial para nós, para poder facer as actuacións. Nos acompañou a boa climatoloxía na cidade. Foi algo moi positivo para poder desenvolver todos estes traballos. É certo que tamén temos unha gran problemática, como hubo cando nos chegamos a este concello das losetas. Aquí é o lote 2, que é a parte de a reparación de pavimentos nos viais no término municipal. Levamos consumidos un importe de 203.321,23 euros, con unha superficie de 3.772,50 metros cuadrados. Hemos actuado en centro de rúas, que é algo moi importante para a cidade. Non actuamos solamente sobre incidencias puntuais, sino que actuamos sobre beiras rúas completas. Estamos traballando nestos momentos na zona de San Lázaro, pero en breve pasarán aos barrios de Fontiñas, Vite. En sí, para este ano, creo que vemos cumplido un obxectivo de darlle un novo traballo a cidade de Santiago no que en canto ás beiras rúas. Todas estas actuacións responden
a necesidades, a incidencias detectadas a través ou ben da línea verde ou ben detectando persoalmente, como é no meu caso, que moitos veciños me vedes pola beira rúa, pois moitas veces revisando as rúas. Cando chegan a través da canle da línea verde o que se fai dentro do departamento, pois se comunica aos diferentes departamentos cando non corresponden á propia concellería. Creo que para rematar este ano fomos quen de chegar a solucionar moitos problemas e incidencias que nos chegaron ao departamento e que vamos a facer ao longo dos meses que nos quedan. Con isto, quero rematar dicindo que todos os cidadáns que o necesiten e que vexan que hai algunha incidencia na rúa, pois que se poñan en contacto co Departamento de Obras, que para iso estamos, para resolver e estar co cidadáns. Moitas gracias. Si queredes algunha pregunta, eu estou aquí para responder o que vos desexades. Pois moitas gracias a todos. Rosa pregunta, de que orzamento se dispón ata fin de ano para atender ese mantemento e que en que zonas actuarán? Vale, don, volvemos e pregunto. Vale. Dale. Sidro. Sí, sí, está. Sí. Estamos. Rosa, la vamos a preguntar, ¿de qué orzamento se dispón ata fin de ano para atender ese mantemento e en que zonas se actuará? Bueno, pois nos, en principio, temos, na parte de asfálticos, temos un orzamento hasta final de ano de casi 50.000 euros e se actuará en aquelas urxencias que se veñan desenvolvemento ao rematar o ano. No tema de non asfálticos, o que son losetas ou a reparcións, nos queda un orzamento aproximado sobre 78.000 ou 80.000 euros que se actuará nas zonas, como ben dixen, de San Lázaro, Vite, a zona as diferentes zonas que poida haber na cidade e as urxencias que se poidan acometer ao longo do ano. Íñigo tamén. Sí. Está preguntando. Dime, Íñigo. Vamos con un pouco de retraso. Está escribindo. Sobre os muros, por que seguen estando igual os do Pombal? Bueno, non só o tema dos muros, as obras nos muros, como ben sabedes, no polígono de Fontiñas xa se firmou a acta a semana pasada, estamos en licitación para sacar os muros de Costiña do Monte, e no caso dos muros do Pombal, pois estamos en negociacións cos propietarios, porque, como ben sabedes, é unha propiedade privada. Estamos traballando neso, espero que no próximo mes se poida desatascar isto. Tamén pregunta
De Íñigo, ¿qué plazos se manejan para Clara Campoamor? A rúa Clara Campoamor, como ven, yo traslado a xente, pois estamos esperando ao longo deste mes poder aperturar o que o vial. Efectivamente, nos quedarán algunhas cousas por rematar, como poden ser as árboles, pero hai que entender que o mellor mes para poder plantarlo será o mes de outubro-novembro. Pero, bueno, quero decir que, en principio, si as cousas van como teñen que ir hacia finales de mes, se podría aperturar o vial. Nada máis. Nada máis. Pois moitas gracias a todos os veciños e veciñas de Santiago. Un saludo.